2 da tarde aquí nos Estados Unidos, 6 horas máis en Vigo, 8 da tarde noite. Estamos xa en directo nunha nova emisión do Bar Celeste. Xa está por aí tamén Celtoia, unha aperta, grazas por estar aí. Xa sabedes que o Bar Celeste en directo ten, por suposto, o chat aberto e podedes aí comentar todo o que desexedes sobre a actualidade do Real Club Celta de Vigo, sobre esa derrota na casa inagardada no descanso, pero confirmada despois da segunda metade. 3-4 gañou a Alavés en Vigo despois de que o Celta levase unha vantaxe de 3 goles. Podedes tamén falar un pouco, se queredes, da actualidade do Celta, esa lesión que semella que non é lesión de Radu e moitas outras cousas que temos que comentar. Teremos hoxe un bar máis ou menos express que durará aproximadamente unha horiña. Bueno, como vedes, o título pues, ten un pequeno toque de Edgar Allan Poe, porque efectivamente terrorífica foi esa segunda metade, The Fall of the House of Usher, pero neste caso a caída da Casa Celta, especialmente nesa segunda metade. Hai que estar un pouco contentos pola situación do Celta en xeral. Isto é unha cousa, pero outra cousa é o partido que temos que comentar, ese 3-4 en Liga fronte ao Alavés. Para iso xa están ao outro lado da liña, por un lado, o meu amigo e cofundador do Bar Celeste, Fernando Rodríguez Estévez. Fernando, que tal? ¿Qué tal, Antón? Me hace gracia que le llames expreso a un programa de 1 hora, pero bien. Está, bueno, é o Bar Celeste, xa sabes. Nada, que asimilando el golpe, la verdad que yo creo que desde que soy socio, desde que voy a Balaídos, no se produjo semejante remontada en contra, la verdad. É que non é nada fácil, con 3 goles de vantaxe, perder o partido, pois non entraba nos plans de ninguén no descanso. Pero bueno, imos comentalo tamén viaxando cara ao sur de Suecia, porque ali está o noso amigo celtista de pro aí preparado xa, Joaquín Avellán, el Cumbias. Que tal, Joaquín? 3-4, pois sí. Como explicamos isto? Pois iso é o que teremos que preguntarnos, porque realmente... Boas noites. O primeiro, boas tardes, boas noites a todo o mundo. Hola. Como explicamos isto? Como pode ser que o Celta faga unha primeira parte espectacular e na segunda parte, ou a la vez, bueno, é certo que marcaron un preto do descanso, ¿no? Pero é que non ten explicación. Para min vou botar de menos a Antonio porque quería alguén no programa que metese caña, porque esta derrota é humillante, é un bochorno. Non pode remontarte... Quer decir, se perdes contra o Alavés 0-1 de rebote, é posible, pero xa falaremos, pero 3-4, que vergoña, Pois sí, realmente hai moito que comentar sobre iso. Antonio ten un compromiso persoal e, por tanto, non pode estar hoxe aquí, a lo menos, especialmente porque o programa é d'1 hora. Se fose un pouco máis longo, o mellor chegaba na parte final. Pero bueno, sí, imos comentalo nos aquí, coa audiencia no chat e tamén co noso amigo profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, Jorge Luis Bueno. Que tal, Jorge? Como vai todo? Que tal? Pois, bueno, algunhas cousas van ben, outras parece que non tanto, despois de ver o que pasou o domingo, ¿no? Realmente aí estou de acordo con vos. Penso que cando perdes un partido porque, pois iso, no último minuto unha xogada tonta, unha cousa así, e logo, pois, eso, perdes 0-1, unha cousa así, a sensación que tes é distinta, ¿no? Pero realmente é verdade que sempre estamos moi acostumados a que o Celta, pois, adoite xogar metades, ¿no? Xogar ben unha parte e outra non. Pero non desta maneira. Penso que foi doloroso, porque tamén penso que foi unha cousa totalmente... A ver, o Alavés non fixo demasiado cousas distintas na segunda parte do que fixo na primeira. O sea, foi un caso tan de tiramos o partido porque realmente agasou un gol, o resto foron agasallos nosos por completo, malas defensas, regalos directos, ¿no? Para, veña, empurra o balón e mete dentro, non? É unha cousa bastante lamentable e inexplicable como... Sempre falamos do colectivo, ¿no? De que este ano o colectivo era o que estaba a funcionar. E xustamente
foi tamén así. O que se desconectou dun xeito total foi o colectivo. Esa sensación de que de repente era como se outros 11 xogadores distintos saísen o terreo de xogo, ¿no? Penso que todos saímos de Balaídos con a sensación como dicindo, pero que é isto, ¿no? O sea, non podemos ser, pois eso, ¿no? O Bayern Múnich na primeira parte e o Wolverhampton Wanderers na segunda, ¿no? O Wolverhampton C. C, exactamente, ¿no? Non sei, eu estas cousas as teño vistas pois cando ves eso, partidos de alevins, benxamins, xoga Sí. o Tomiño Gomós, e de repente, pois sí, vas 5-0 e remontas, pero non sei, estas cousas en primeira división de un fútbol profesional inda por riba, despois de chegar con esa sensación, ¿no? de xa todos, ¿no? O comentaba moi ben Claudio, non, na roda de prensa, non? Decía, sempre que pasa unha cousa así, que estamos on fire, que xa estamos falando de Champions, imos gañar a UEFA porque xogamos estupendo, o seguinte partido que xogamos, tremendo. E tamén lle pasa moito a Borja, non? Cada vez que está convocado para a selección, o primeiro partido despois que xoga co Celta adoita ser un dos seus peores partidos neses meses, non? Esta vez, pois, foi unha cosa parecida. Non sei que tema psicolóxico, non? Aí, hagas o caso de Jugla, que supoño que estades todos de acordo comigo, que foi un partido inmenso, non? Penso que foi o único xogador que mantivo un pouco o nivel nas dúas partes, non? Sí. Pero, claro, foi tremendo, non? Desexando que por fin fixera eso, e cando por fin o fai, pois... o fútbol é tremendo, ¿no? O fútbol é tremendo. Sí. Pero ademais é que é curioso porque di por aquí Rubén Lomba que isto non ocorre na Liga, a remontada de 3-0 en 30 anos. 30 anos son 3 décadas. E despois tamén di por aquí Mario Sejas que o Celta non perde un partido que gaña por 3-0 dende os anos 40. Sí, é que... Penso que non sei se Manuel de Castro Handicap estaría ainda vivo cando pasou iso. Son tremendas, é que penso que a cousa así, que ti ves ese marcador no descanso, ¿no? Un 3-0 con esa solvencia de xogo, todo o mundo, quero dicir, non había ninguén, se ti preguntas nese momento, ti pensas que isto pode perderse? Vamos, é que estou convencido que ninguén diría, nin o apostador máis salvaxe diría, sí, esto, vamos, se remonta. Que ninguén. Nin Toni Martínez, nin ninguén. No, a ver, rímonos un pouco, pero foi patético. Foi patético. O sea, dimos unha imaxe, non sei. Sí. Eu teño dúas posibles explicacións. Non sei que crees que as plantexes pero teño dúas explicacións. Pois sí, penso que sí, porque aquí di Rubén Lomba, por exemplo, que o primeiro problema foi quitar a Mingueza do pivote porque tiña organizado o partido xunto con Sotelo, desarmou o que funcionou, e o segundo foi non quitar a Javi, que tiña cartón amarelo e que o comeu Reba. Isto é o que di Rubén. Que pensas ti, Joaquín? E, por suposto, os demais tamén, a vosa visión do que ocorreu para esa caída da Casa Celta na segunda metade deste partido. Ainda que sempre eloxiamos a Claudio por ter a todos en plantel e todos a bo nivel, 9 cambios dende 11 do Lyon ata o partido de Liga é unha barbaridade. Só cambiou xogou un xogador de campo, dos que Javi Rodríguez, é o único que manteu dende o 11 que xogamos contra o Lyon, que fixemos un gran partido. Errado, claro, quero dicir, de xogador de campo, errado, sí. E que, claro, eu non quero, xa sabedes por que me refiro seguramente, pero non quero sinalar a alguén a unha individualidade, pero hai un xogador da primeiro pantel que non me parece de nivel de segunda división, ni siquiera. E xoga na defensa. Pero bueno, saban varias e sempre sae na foto, témolo ali por ser canteirán, pero vai tocando fichar. Vai tocando fichar nesa posición porque non temos nivel nesa posición cando Starfel non está nin Starfel nin Marcos Alonso, pois cae esa defensa. E logo tamén teño que decir na defensa do equipo que físicamente é xogar xoves domingo é unha barbaridade, pero mentalmente tamén. Mentalmente tes que estar despois da euforia da clasificación e tal. Pasoulle tamén a outros equipos, como o Barça fixo un partido moi malo, o Arsenal clasificou e perdeu contra o City, logo o Betis tamén, sí, quero dicir.
É mentalmente complicado ter os xogadores enchufados despois dunha carga emocional tan intensa que salgan coa mesma intensidade, pero que o tema é que saíron, pero logo non foron quen de manter, pero Claro, sí. Eso o que é estrano, ¿no? Porque eu podería entender que non estiveses ben no principio, Claro. que bueno, pasará como a sempre, que faz unha cousa e non chegas, que as cousas non saen ben, pero claro, que unha primeira parte ata o gol no desconto, onde saiu todo o que o Celta quixo propor sobre o campo, pois ia saindo e o Alavés estaba totalmente noqueado, sen saber como reaccionar. Quer dizer, cando Judulá meteu ese terceiro gol, é que, a ver, unha parte os xogadores se caían polo chan porque realmente era unha cousa que nin eles creían que eso pudera estar pasando, ¿no? Estar sucedendo, ¿no? E iso, pois non sei que pasaría realmente no descanso, ¿no? Claudio comentaba na rolda de prensa que tampouco estivo, bueno, logo ao final pues decía que fallou moitas cousas, que o mellor tamén fallou na charla, non sei que tipo de charla daría no descanso, pero o que é certo é que a salida era completamente non de baixar os brazos, pero de decir, isto xa está feito. Sí. Tamén, claro, eso, como todos sabemos, no fútbol moderno non é algo que podas sair desa maneira, aínda que xogues cun equipo que sobre papel pues, podería ser como estaba demostrando que era inferior a ti, ¿no? En canto ao xogo, en canto ao que plantexabas, ¿no? E que de repente pues, te vexas con ese 3-2 xa e todo o mundo pues xa estabas aí se cheiraba, ¿no? que a catástrofe podería producirse, e penso que tamén o momento clave para que a catástrofe xa estivese aí ao 100% foi ese 4-2 que non chegou a subir, que, claro, se ainda por riba tes iso, e realmente en vez de estar 4-2 aí en tempo de poder facer outras cousas, to anulan desa maneira, dun xeito, na miña opinión, injusto, porque eso penso que non era un gol. Esta foi a xogada pues, polémica da Liga esta xornada, e todo o mundo pues, estaba de acordo que non era un gol que tivese que ter sido anulado porque non era, vamos, nin falta do atacante nin de broma, ¿no? Pero bueno, estas cousas pasan, estamos acostumados este ano a que sucedan, e iso xa pues, xerou un certo descontrol que aos poucos pues, xa tes aí o empate, e penso que co empate todo o mundo xa tiña claro que máis cedo ou máis tarde a remontada podía producirse, ¿no? Entón, bueno, é unha cousa un pouco eso, que non se explica moi ben, máis que dese xeito, nun xeito psicolóxico, dun xeito de claro, tampouco logo aí nada estivo ben, os cambios tampouco estiveron ben, penso eu, as pezas non se moveron ben, e outra vez, pues, volvimos a mostrar un pouco esa cousa de sensación de plantilla curta, a pesar de que esteamos vivos na competición na que estamos e estemos sextos, realmente unha plantilla curta para cando tes que pues, prescindir de un montón de experiencia. Non digo que fora o de Ludogorets, porque non foi así, porque neste caso se xogou moitísimo mellor, pero esa sensación de, xa está feito, saiu ben, sacamos un 11 raro para, pues bueno, intentar tirar para adiante, sacar estes puntos que van ser moi sinxelos. Foi unha mágoa, non? Foi unha oportunidade perdida porque, como dices antes, o Betis tamén perdeu, co cal tivemos esa opción, ¿no? de poder meter máis presión, pero claro, nós tampouco cumplimos, ¿no? Yo creo que la pájara del Celta empieza en el 3-1, no en la segunda parte. Sí, o sea, claro. La pájara empieza ahí. Y eso es clave, yo creo, porque un 3-0 al descanso ya no traería las mismas consecuencias. Entonces, claro, esa defensa de ese gol, que no me parece tampoco tan difícil de defender, es verdad que el que centra hace buen control, orientado y tal, pero luego en el remate yo hasta dudaba si había sido en propia puerta el gol desde mi posición. O sea, incluso dudaba si le había dado en defensa al balón. Unha cousa de empurrala dentro porque realmente non houbo defensa cero. O sea, foi unha cousa, Entonces, claro, eso debería servir como alerta y no sirvió como alerta, claramente.
Entonces luego vino el desastre, en parte marcado por ese tiki-taka en el área pequeña inexplicable, que no se sabe a dónde se quería llegar con eso, porque, o sea, es llevar al extremo un estilo que yo estoy a favor, con el que yo estoy a favor, pero eso es un regalo, o sea, un tiki-taka en el área pequeña de esa forma, es una relajación que, vamos, yo creo que ni infantiles se produce. Y luego es verdad que hay un gol muy bueno de un jugador del Alavés que, vamos, va él solo con el balón, regatea a todo el mundo y acá, ese sí que me parece un buen gol, igual que el disparo desde lejos. Pero lo que es ese gol del área pequeña, vamos, me parece de gol de patio de colegio de 100%. Entonces, pues evidentemente la pájara empieza en la primera parte y no sirve de alerta, o sea, no sirve de ninguna alerta. No sé qué charla, como decía Jorge, les ha dado el entrenador, pero por lo menos les podía haber dicho, ojo, que nos acaban de meter un gol, a ver qué va a pasar, a ver qué vamos a hacer. Y se ve que o que no fueron por ahí los tiros o que los jugadores pues fueron a su bola, pero bueno, es una pena. Y lo de la defensa, yo no haría tanto hincapié ahí, porque muchas veces se cambia la defensa y el Celta sale airoso. Entonces, bueno, pues el otro día no salió. Yo sigo siendo muy, muy pro Eidú, o sea, yo seré fan de Eidú desde siempre, o sea, hasta el final de su carrera deportiva, desde que llegó. Es verdad que Carlos Domínguez no está en su mejor momento, me imagino que era a quien se refería Joaquín, pero vamos, la defensa se ha cambiado muchas veces y el Celta está donde está en la liga, con lo cual esta vez no salió. Creo que es una empanada general que no tiene que ver con nombres propios, en este caso, sino con el colectivo. Y eso, o sea, es que lo de la jugada del área pequeña me parece increíble. Entre Radu también, que tampoco lo exculpo, entre Radu y los defensas, vamos, un circo. Creo un ambiente moi festivo, con 3-0, pase a cuartos de Europa League, camiseta de conquista. Era un ambiente, o sea, eu creo que estos pensaban que era imposible que remontaran. O sea, a sensación que despois do 3-0 era, xa está, feito, festa na grada, pois mira, rotamos 9, gañamos 3-0 a la vez, que vos somos, quintos, tal, non sei que. E de repente, pois nada, pois a la vez, con intensidade, con tal, aproveitando os erros que nos temos, marco 3-1, 3-2, logo empezan os nervios, tal, notas que falta Elais, notas que falta Miguel Román, notas que falta xente vecino, xente no medio campo. Vecino, as carencias son evidentes, non? Claro, eu creo que neste caso o que fallou tamén foi que o Celta quiso agradar demasiado. Non foi un 3-0, decir, pois, porque normalmente se ti eres o Getafe e tes un 3-0, non se xoga máis. Non se xoga máis. É que xa non hai... Ou con un 3-1. É que non se xoga máis. Se perde tempo, se fan faltas... Eu podería entender, como antes falábamos, ¿no? Un resultado máis consonte o que pasou no campo, con eses 2 goles que foron goles mérito do Alavés, hubiera sido un 4-2. Un 4-2 reflectiría moito mellor o que estaba a pasar na primeira parte. Eso pues non podes pues aguantalo todo o partido, podes ter un momento de baixón e outro equipo pues xogar un pouco mellor e ter un par de bons remates como foi o caso, hubiera sido así, pero realmente esa sensación de tirar o partido dende esa idea de bueno, pues estamos un pouco a xogar, ¿no? E chegou un momento en que, claro, con eses dous regalos pues tampouco preciso moito máis o Alavés, ¿no? Para ir a por riba, que iso, é que non estamos a falar de que perderas 2 puntos e ao final rascaras un empate. É que estamos a falar de que perdistes o partido. Con 3-0. Porque fixeches con 3-0. É que claro, eu dicía en Twitter no descanso do partido que o Celta pois perdeu o control do partido somente nun intre de falta de tensión que foi o 3-1. Eu dicía, hai que xogar con cabeza para gañar os 3 puntos na segunda metade. E iso foi exactamente o que non pasou, porque ese 3-1 dá esperanza o Alavés que non tiña esperanza. E despois a saída da segunda metade do Celta totalmente nun desbaraxuste total,
o erro de Carlos Domínguez dalle azos o con ese 3-2 renunciamos ao balón. En a primeira parte tivemos o balón todo o tempo e xogábamos moito mellor co control de balón de sempre. E na segunda parte non quixemos o balón. Deixamos que o Alavés, bueno, veña, fadede con el o que irades, non? E entre eso e os agasallos, pois claro, é que non enterno foi como se fora un cambio de plantexamento por completo, non? E o Alavés, realmente, o propio Claudio o decía, é que o Alavés non fixo moita mudanza técnica, é que o erro foi fundamentalmente noso, non? Tamén digo unha cousa, se esta hecatombe ten que pasar, que pase hoxe non pase o día do Friburgo. Totalmente. Sí, claro, por suposto. Para min, que queimásemos a última bala do partido pésimo da tempada e xa está. O gallá que isto en 2 meses non nos lembremos isto. Pero a mí me preocupa un pouco que non sexa, o sea, que deixe un pouco de pegada psicolóxica. Non creo. Xusto cando agora chega o parón, estabas on fire, estabas para arriba, conseguiches a clasificación, estabas aí cuarto, quinto, tal, de repente un palo destas características, non sei, se iso... Se chegamos a estar eliminados, e isto sí que compraba, pero creo que non, creo que a euforia do xoves é moito maior que a decepción pese a ser un ridículo, é moito maior que o ridículo. De todos os xeitos, penso que este 3-4, esta remontada que case que nunca ocorre na Liga, como vemos polas estatísticas, pero que lle ocorreu o Celta o domingo, eu penso que reaviva un pouco o debate sobre se o plantel do Celta é curto ou non é curto. Cando eu digo que o plantel do Celta me parece curto, falo das ás veces evidentes diferenzas de calidade que hai entre os titulares e os xogadores que non xogan como titulares en certas posicións, non? Aí é onde vemos, por exemplo, pois que dende o meu punto de vista, podes estar de acordo ou non, pero o que eu vexo é que hai algunhas posicións nas que a baixada de calidade é importante entre os titulares e os suplentes. Entre eles, por suposto, a portería. Saltaron todas as alarmas, a xente estaba a poñer velas a tal ou tal santo para que Radu non estivese mancado. E, bueno, pois aí eu vexo un problema. Tamén en algunha das posicións defensivas vexo ese problema. Tamén no mediocampo que, pois, na segunda parte foi totalmente inexistente, non? Do Celta. Entón, non sei que pensades sobre iso, pero a min dame a sensación de que sí que o Celta precisa fichar no verán para mellorar un pouco unha plantilla, un plantel que está un pouco descompensado, ¿no? A pesar de eso, Claudio es capaz de sacarle el máximo juego a cualquiera de los 20, no sé si son 28, 25, los que sean. Sí. O sea, todos suman. Ese es el gran mérito de Claudio, que siempre lo digo. Entonces, claro, viéndolo desde ese punto de vista, la plantilla para mí es amplia. Es que cualquier cosa que le des a Claudio, le das una piedra y te hace un jugador de fútbol. O sea, es que... pero unha cousa para mí, Fernando, é que Claudio sexa un deses adestradores que fai o que ti dis, e outra cousa é que realmente o plantel sexa ou non sexa curto, porque sí que baixa. Pero él lo convierte en largo, la plantilla. O sea, si es corta, él la convierte en larga. Y si tiene poca calidad, él no sé cómo hace que tenga más calidad. O sea, Fer, es tremendo. Estando de acordo de que Claudio ten unha xestión magnífica, se ti cambias, porque se está escutando o nome, a Mika Mármol por un dos centrais que xogou outro día, Idú ou Carlos Domínguez, quero dicir que falta, para mí falta un par de pezas, un medio centro máis e un central de moito nivel. Central para ser titular, porque Marcos Alonso non sei se se retirará ou non, pero non creo que teña importancia deste ano. Entendo que dis, pero para min, Claudio, dunha pedra fai un xogador, pero se lle traes directamente un xogador, un bo xogador, quer decir, está ben, pero Claudio conduce moi ben, pero se lle das un Ferrari, corre mellor que nun sí, Twingo. Claro. Claro. Sí. Sí, pasa yo contrario que Fernando Alonso, ¿no? Que supuestamente es magnífico, pero coche... Uy, Antón, tocando temas sensibles, Bueno, hombre, pobre rapaz. No seu día, cando pasou dun Minardi a un Renault, aí veuse... Sí. Cantos anos levas a engañar, Fernando Alonso, Antón? Pois os que
os que o Celta sen gañar un título. De Tertoto, máis ou menos, non? Sí, efectivamente, ¿no? Pero bueno, voltando o do plantel, Jorge, como ves ti o tema? Estáis máis de acordo co que di Fernando, co que comentaba Joaquín, ou como ves ese tema? Eu comentei ao principio, penso que en partidos como este, cando te das conta que sí, que moi por moito esforzo que faga sempre Claudio, e que é verdade, eu estou de acordo co que di Fer, ¿no? que o que fixo este ano con esas pezas mellorou moitísimo a calidade de moitos xogadores, e ninguén apostaba pues, porque desen tan bo resultado, ¿no? O que pasa é que, claro, sempre hai aí pues, un par de posicións complicadas, sempre é verdade que cando hai moitas baixas, ou coinciden, ¿no? Foi un pouco o partido de tormenta perfecta, ¿no? Porque houve moitas baixas en posicións que son determinantes para nós, onde non estamos tan folgados, e aínda que teñamos algún bo recambio, non son bos recambios para estar os 90 minutos, non? E eso, pues, notouse, ¿no? La verdade é que é así, non? Algún reforzo sí que é importante, sen esquecernos tampouco da portería, non? Penso que o susto que levamos de como agora de repente te dixeran que hai un pequeño desgarro muscular ou algunha cousa que implicara pues, unas semanas de baixa, pues as velas xa non serían poucas, ¿no? As que poderíamos ter, porque sempre falamos diso, ¿no? De que non temos un posto clave, que temos sorte de ter un porteiro espectacular agora mesmo, pero que calquera cousa pues, nos pode colocar nunha situación complexa, ¿no? E si é certo que, bueno, un par de reforzos desas características que sinalaba Joaquín, pues penso que son importantes, aínda que pues temos pezas, ¿no? Pero si é certo que cando hai cousas deste tipo notas un pouco esa Para Champions League o ano que ven van a hacer falta. Claro, que iso, ¿no? Como teñamos que facer máis cousas, pois é un pouco curta, ¿no? Dentro do negativo, evidentemente, o que aquí comenta Celtoia, que me dicides do partidazo de Branc, que realmente é Jude Gla, que aparecía co segundo apelido, supoño, non? Branc. Sí. Na camisola. Comentaba Miguel Quintana, por exemplo, que este era o Jude Gla que o Celta fichara, non? O que está claro é que está, como dicía antes Jorge, on fire, e ademais non só simplemente polos goles, senón pola actitude, pola súa faciana, non? Polo traballo que está a facer. Penso que está moito máis a gusto, non? Do que estaba anteriormente, porque comezan a sair as cousas e, bueno, os problemas persoais que tivo, pois tamén foron un elemento importante, non? Dentro do seu desenvolvemento no equipo. Para min, sen dúbida, o mellor do partido é unha mágoa que ese 3-4 pues, opacase o que foi un magnífico partido de Jutla. Sí. É que eu entendo, aquí estamos facendo bromas tamén, porque, quero dicir, pero eu estou disgustado co partido. Sí, eu tamén estou disgustado. Para min, é que non me, quero dicir, podería falar do partido de Jutla, o de Branch, pero que non me sae. É que estou moi cabreado co equipo, é que xogou moi ben, fixe un gol maradoniano no segundo, o segundo que marcou el foi espectacular. O sea, é un xogador, se xoga así, de que Jutla este así ou non, depende das posibilidades, as poucas posibilidades que temos de clasificar a Champions e de ir a Europa League. Porque bueno, necesitamos alguén que marque goles ademais de... Bueno, están bastante repartidos, non? Pero se Jutla se enchufa e consigue, pois outro día o gol contra o Lyon foi o primeiro en 10 partidos da Europa League. Sí. É certo que non xogou de cara a todos os partidos, pero necesitamos un Jutla que contra o Friburgo sexa clave. Sí. Pero que non... Pois o segundo gol foi un espectáculo. O primeiro estivo moi ben no segundo tamén, e o terceiro gol foi das mellores xogadas individuais que recordo en Balaídos, que non sexan do número 10. Sí, eso é certo. Pero é que non... Para eso nada.
penso que todos temos a mesma sensación, ¿no? De decir, claro, que non temos ánimo para falar de todo iso, porque foi tan ridículo, ¿no? Sí, a palabra ridículo. Que non te quedas eu. E mira que este ano pois houve momentos de sair cabreados e de perder partidos no último minuto por malas defensas e tal, pero penso que a sensación de outro día eu non a lembro, non somente nesta xornada, nin nesta tempada, nin en outras tempadas do pasado, porque unha cousa así eu non lembro que sucedera, ¿no? Que de repente... Los anos 40. Claro, pero non, xa non digo resultados, sino esa sensación de decir, fago un xogo magnífico e logo na outra parte me rasco as narices e tiro o partido, ¿no? Eso non pasou. E claro, non sei, a xente estaba toda moi cabreada e realmente é complexo. É unha mágoa, porque penso que o Jugla merecía, ¿no? Merecía que o partido se gañase, merecía disfrutar dese momento e de verse él como un elemento importante, ¿no? Penso, claro, que tivo que pensar o que tivo que falar, ¿no? Aí, como decir, pero cago en tal. O sea, fago un partido del copón e logo na segunda parte facedes estas cousas. Que non sei. Sí. Tremendo. Triste, que é algo bastante complexo de explicar, ¿eh? Sí, eu tamén penso que o propio Claudio na roda de prensa posterior non atopaba motivos, razóns, nada máis que, bueno, asumir el todas as culpas, como fai sempre, ¿no? Pero, bueno, sí que deu 2 ou 3 comentarios de xogo, ¿no? Dos que sempre fai el, que son moi interesantes, porque el sempre pues fala de fútbol, ¿no? Non somente de sensacións, pero sí, é que realmente... Sí, foi así, que foi to be na primeira parte e not to be. Nin parecín, nin fun, ¿no? Na segunda parte. Sí, Jutgla, el principio de temporada a mí me gustaba por el despliegue físico y ahora eso une el acierto goleador, con lo cual, pues ya evidentemente ya me gusta más. Me gustaba ya por esa forma de, bueno, pues de abarcar mucho campo, abarcaba mucho campo, ayudaba a defender desde arriba, como siempre digo, que la defensa empieza desde arriba. Entonces, eso ya para mí ya sumó en el primer tramo de liga. La gente le criticaba por la falta de gol, bueno, pues ahora ya está, ahora ya lo tiene todo, pero vamos, yo no fui de los que criticó a Jutgla, mucha gente ya se lanzó a cuchillo a por él y hay colaboradoras que no están aquí hoy que lo hicieron, yo no lo hice, porque veía... Non damos nomes, non? Non damos nomes. Deu xénero, pero non nome, claro. Sí, sempre que falamos de ambos, eu penso igual tamén non lo ve el programa, así que tampouco pasa nada. Que a actitude de Jutgla sempre foi distinta por completo. Pero agora o vexo máis, quero decir, con compromiso, máis, non? Máis compromiso. Pero picando máis o espazo, entendendo mellor o rol, picando máis o espazo, pedindo máis o balón, máis agresivo. Vexo unha versión máis aló dos goles, unha versión máis perigosa. Ayudando máis al resto del equipo. Todo moi ben. O pase do outro gol foi seu tamén, quero dicir, está facendo moito no ataque, no consigue, non sei. E que foron goles non de churro, no? Foron tanto o do outro partido como estes, son goles de calidade técnica, o sea, de que ten realmente unha certa... É moi bo xogador, sí. Bo xogador, entón, bueno. O haya que... Claro, eso tamén estou de acordo co que di aí Jaime Soto, ¿no? Que inda por riba, eso que realmente é ridículo e foi unha cousa, para min é outro erro groseiro dos moitos erros groseiros que este ano estamos a sufrir, non somente o Celta, senón a Liga Española en xeral. O sea, hai erros destes que logo sairá o comité dicindo que, perdoade, que foi un erro, non volverá a suceder, e volta a suceder no seguinte partido, pois, claro, é que tamén o dixo Claudio, ¿no? Evidentemente, é que nun día como que pasou na segunda parte, é que non podemos decir nada, porque é que o partido o tiramos nós, e o perdemos non porque se nos hubiera, sino porque tiraches o partido. Non podemos ni protestar, ¿sí? Non se pode. No, a ver, evidentemente, voltando a este comentario de Jaime Soto, estou totalmente de acordo. Teño que dicir que non se pode xustificar, evidentemente, o 3-4 simplemente por iso,
sería moito máis sinxelo para o Celta gañar o partido se tivese subido o marcador ese 4-2 como tería que subir, pero que eu non comprendo unha vez máis, unha semana máis, sexa contra o Celta ou sexa contra outros equipos, é a utilización do VAR. Como é posible que unha xogada como esa, que eu penso que calquera persoa, mesmo seareiros do Alavés, ven esa xogada, teñen que estar de acordo que aí non hai falta por ningures. Es que el árbitro hace así, que no hay. Que no hay. O árbitro di que non. No está anulando el gol, está anulando la falta. No está anulando el gol, está diciendo que no hay falta. Eu non comprendo, porque normalmente ese tipo de accións, porque rematan en gol, o VAR revisa esas accións, eu non comprendo como é posible que o gol se anulase sen que o árbitro tivese a oportunidade ni siquiera de ir ver que volvemos atrás, es decir, el VAR nació para jugadas claras y manifiestas. Eso no es claro ni manifiesto, es decir, volvemos atrás, es decir, en vez de avanzar, volvemos atrás. Este año querían que fuera menos intervencionista, pues chico, pues toma. Es que ahí ¿quién ve una falta ahí? Nadie ve una falta. Al revés, es que si tenemos tecnología hay que usarla en cualquiera situación que sea problemática. Me da igual que sea manifesta ou non manifesta. É que o que eu non entendo é esa coletilla moi picaresca, moi hispana, precisamente para poder seguir facendo mamonadas entendo tecnoloxía. É que eu non entendo outra explicación, porque di, non, como árbitro fixo iso, pois o VAR non ten por que entrar. Hombre, o VAR tendrá que entrar cando hai unha cousa, sobre todo encima cando hai un gol. Porque, claro, o sea, xogada, pues, rematase co balón polo fondo, perfecto. Pero é que é un gol tamén nun momento complexo dun partido, como un cartón vermello, como unha expulsión, como unha cousa que realmente non entendo. Non entendo. Influye no partido, sí, totalmente. Eu teño claro que o VAR non se utiliza ben no fútbol. Non hai ningunha razón para que non se faga, porque evidentemente para iso está. Sí, esa que eu decía antes. Eu penso que non se fai porque o que se quere é seguir pues dando conversación, o sea, que ter polémicas 4 ou 5 en cada xornada para que o xornalismo fale, para que a xente fale, para estar nas mesmas situacións que estábamos antes do VAR. Exactamente igual. Sí. Entón, claro, eu sí penso que iso é consciente. E non vai cambiar mentres non cambie y ahí le está sacando autoridad al árbitro. El árbitro dice que no ve nada, el árbitro está delante, está al lado, porque si me dijeras que el árbitro está lejos, no. El árbitro está encima, dice que no hay nada, pues ya está. No le quites autoridad al árbitro en una jugada en la que nadie ve nada claro. Es decir, claro. Entonces... Lo que pasa que eso tampouco, ¿no? É que decir, ti podes non ver algo, pero agora que tes cámaras e 1000 ollos, pues ti podes non ver algo, non porque non porque a túa apreciación é que aquí estamos sempre, o que falamos sempre, non, o que dicía outro dos newtons de forza, non estamos falando diso, e incluso que falemos diso, pues non está de máis volver a ver unha imaxe, porque é verdade que unha imaxe a cámara lenta, pues aprecias mellor estas cousas da forza, da intención, do espazo natural, todo isto que sempre falamos cando hai mans ou cando hai pues pernas que se meten por en medio, cousas así, non? Pero vamos, é que cando ves a repetición te queda tan clarísimo que non era, sabes? É que parecía que estaba señalando como se fose unha falta en ataque en baloncesto, o sea, realmente non había nada diso, non? E veis claramente que o xogador, ambos os dous, van polo balón, van a xogar, e ainda o xogador do Alavés cae perfectamente pola velocidade de ir por diante, e o xogador do Celta limpamente pasa, que consiga marca, efectivamente. Que marca, que non hai nada, non? Bueno, eu estou de acordo co que dicía Rubén, que a polémica lle dá igual porque a imaxe foi bochornosa, pero é un elemento máis do partido que hai que comentar e que hai que analizar tamén, pero non xustifica, evidentemente, a imaxe do Celta na segunda metade, esa caída increíble do 3-0 3-4. Sí que nesto que sinala aquí Tinonera, me parece que temos que insistir moito. Eu non penso que estas cousas sexan erros. Non penso que son cousas de non apreciación. Cando tes unha tecnoloxía tan clara e non entras porque non che dá a gana. Non entras porque hai cousas detrás. Eso eu teño clarísimo como outro día. Quero dicir, non lembro tempadas
onde sucedan tantos erros deste tipo como nesta na que estamos. É complexo. É complexo lembrar, incluso dende antes do VAR, pero co VAR existindo, eu non entendo, o sea, non lembro ver erros tan groseiros en os partidos que levamos desta tempada, tanto aquí como os dos últimos de Europa, pues tamén falamos deles, non? Pero realmente non se entende. Penso que hai unha vontade, non, de non usado ben, de facer algo distinto, ¿no? Además, ahí se usa a medias, porque el árbitro no va a la pantalla. No va al VAR. Foi todo terrible, a verdad. Foi todo terrible. Eu non sei, porque tampouco, quero dicir, non sei. Claro que influe, porque comentan no chat tamén que claro, eso, que dice el Toya, ¿no? Que é un erro gravísimo. Sí, por suposto. Pero eu teño a sensación de que se nos poñemos 4-2 o a la vez gaña 4-5. Que tal como estamos falando de chiste, pues sí, a ver, entendo, eu tamén compro todo o que decides, pero non sei, pero sí. Pasa que con unha cousa tan psicolóxica como iso, o mellor, pues oye, poste 4-2 e polo que sexa, pues espabilas de alguna maneira, ¿no? Non sí, pode ser, nunca se sabe, pero claro, nunca se sabe. Está claro que influe no partido, pero iso non quita que a imaxe do Celta foi penosa na segunda metade. Sí, porque antes tivemos media hora máis tivemos despois diso. E hai moita... Sí, porque penso que foi sobre nos 60 e pico, non? Media hora máis para marcar outro en casa cunha a la vez volcado arriba. E hai moita xente que está moi descontenta co xogo do Celta, especialmente na casa. Evidentemente, esta tempada o xogo do Celta na casa, en moitos casos, sí, houve bons partidos e tal, pero, dende o meu punto de vista, o xogo na casa deixa bastante de desexar, e se o Celta está onde está, é sobre todo polo desenvolvemento fora da casa, porque na casa realmente non está a ter a súa tempada o Celta como si ativo, por exemplo, a tempada pasada, ¿no? Onde si na casa, pois, gañaba moito partido fino e sumaba de 3 e cousas así, ¿no? A mí no me preocupa tanto que el rendimiento en casa sea malo si fuera lo compensa. Es decir, ¿es una obsesión esto de decir que en casa hay que ganar? No, yo no lo entiendo. Es decir, aquí hay que ganar todos los partidos. Y si es fuera, pero non pues pensas, fuera. Fernando, que se xogas na casa... Pero non pensas que se xogas na casa, no teu estadio, coa túa afección, é máis lóxico que os resultados sexan mellores, porque que non é doado gañar fora da casa. Es que depende del rival. Es que depende del rival. Bueno, pero os rivais son sempre a mí esa teoría me suena muy antigua, muy antigua. O sea, el fútbol actual no tiene esa estadística y se puede ver en el resto de partidos. Me parece una teoría muy antigua. Entonces, sí, sigue existindo... Tes razón, Fer, de que fai 30 anos ou 50 anos era moito máis exagerado. Creo que era un porcentaxe case de 65-35, unha cosa así. Quero dicir que os equipos gañaban bastante máis na casa que fora. Agora mesmo sei que a tendencia de todos os equipos é gañar un pouquiño máis na casa, pero sí, ten que ter... Eu estou buscando, eu non acho como motivo, pero eu creo que o Celta xoga máis cómodo como equipo reactivo. Como equipo que non ten que levar o dominio do partido, e con iso estamos sendo letales. Pois, por exemplo, bueno, temos moitos exemplos, ¿no? O día do Madrid, bueno, é certo que o día do Betis xogamos en Sevilla moi ben co balón e tal, pero non sei, ten que ter algunha explicación, pero non máis de que moitos partidos gañáronse sendo reactivos ou xogando rápido a 3-4 toques ou contragolpe ou... E non pasa nada. E non pasa nada. No. E os puntos xógase ben, e pode xogarse moi ben sendo reactivo. E se disfruta. Sí. Es lo poco que disfruté yo con Benítez, esas cositas que hacía. Es lo único que hacía él, porque el resto, nada. Pero precisamente por eso eu penso que... Eu vexo que o Celta, cando ten o partido, move moi ben o balón, non? Entón, a min non me gusta... E non digo que non sexa preciso ou que sexa un erro de Claudio, evidentemente cada partido é diferente, pero cando o Celta non ten o balón, eu vexo que o Celta sofre moitísimo máis, e cando ten o balón, move o balón moi ben. Viuse en Lyon, sí. Viuse en moitos partidos, viuse na primeira metade deste partido tamén. Sí. Despois, na segunda metade, pois o Celta desaparece do campo realmente. Penso que eso é algo que nos gusta a todos, ¿no? Que decir, cando se xuntan ambas cousas, pois claro, é que é a perfección, ¿no?
A forma como salimos contra o Lyon na primeira parte, pois tivo moito que ver, ¿no? con que pasou outro día, ¿no? Sendo o rival de menor entidade. Penso que o Lyon deu, evidentemente, moitísima máis batalla nesa primeira parte da batalla que deu o Alavés nesta primeira parte, que foi ninguna, ¿no? Pero bueno, penso que esa circulación, ese acerto, pois nos senta ben. Eu xa o dixen, penso que parte do problema do segundo tempo foi que renunciamos a ese control de balón. E claro, cando hai outros equipos que propoñen e te ves obrigado a defender e intentar pues, buscar contras, eso sí nos sae ben, pues cando a defensa está ben, cando o centro campo está ben, cando tes esas saídas, ¿no? Pero é que eso, pues outro día non se fixo. É todo o contrario, ¿no? É certo que Starfelt é un xogador moi importante se queremos defender en área propia, a revisar balóns, ser contundente. Starfelt e Marcos Alonso son os mellores que temos. Starfelt e Marcos Rodríguez, os dous, claro, perfecto, non? Claudio é máis Javi é máis de sair co unha saída limpa de balón. Aidú é tamén contundente, pero bueno, para min está un peldaño por debaixo. Claro, coincidiu iso, non? Outro día, pois os dous Javis fixeron un partido excelso, non? Aidú tamén ten feito un partido fantástico hai pouco, non? É que, claro, tamén se xuntou nesa segunda parte moitas cousas, ¿no? Pero o que é raro é que eso, que non foron xogadores que saísen no segundo tempo, e que os mesmos xogadores que fixeron iso na primeira parte non fixeron nada na segunda. Eso é o que sorprende, ¿no? É que, Jorge, a mí, eu non pido que o Celta xogue ben os 100 minutos que dura un partido, non? Pero o que me preocupa é que xogue só unha metade, non? Porque se xoga só unha metade é moito máis difícil gañar un partido, non? Se vas 3-0-3-1, pues tens que facer para que eso quede así. Quero dicir, para que se xogue a outra cousa, para ter tías ocasións, pero defender ese resultado, non? E non somente non defendimos o resultado, nin fomos a por máis, senón que deixamos, abrimos a porta como dicindo, veña, ata a cociña, se queredes, non? Un pouco isto. Sí, efectivamente. Bueno, di por aquí Tino Neira que debería estudar Claudio os corners do Arsenal porque nos perdemos todos como a Bordalás fai parar o partido cando vai por riba no marcador. Evidentemente, pois o fútbol ten moitos elementos diferentes que non son todos ter o balón, senón que hai outro tipo de cuestións que hai que traballar tamén. E agora o Celta vai ter un parón importante que eu penso que ben realmente despois da euforia europea e despois deste duro golpe fronte ao Alavés por como se produciu e por como se perdeu o partido. Dice el Toya, comentamos moitas veces, o Celta compite sempre, menos o domingo, que na segunda parte deixamos de facelo. E cando volte a Liga, despois destes partidos amigables de seleccións, pois o Celta ten que viaxar a Valencia, despois haberá o partido do Friburgo, despois na casa recibe o derradeiro equipo da clasificación que é o Real Oviedo, volve a Friburgo e despois temos, atención, visitas a Barcelona e a Villarreal. Así é como se presenta o mes de abril para o Real Club Celta de Vigo. Eses dous últimos partidos fora da casa non han ser nada doados tal como están as cousas na Liga Española. Pero bueno, como temos máis ou menos uns 10 minutiños máis, deamos os puntos do partido e rematemos cun breve comentario do partido fronte ao Valencia, aunque realmente falta aínda bastante tempo para que chegue ese encontro. Alguén se anima a dar os puntos un 3-5 nesta derrota por 3-4? Me penso que este é o partido, se hai algún partido no que digamos só podemos dar puntos a un xogador. Correcto. Jugla. E non podemos dar puntos a ninguén. De feito, eu dou 5 puntos a Jugla e xa está. Eu tamén. Eu tiña pensado facer iso, de que non hai máis opción, é que non houbo outro xogador que podas decir, vale, pois podes dar 3 puntos, un punto. Non, nada, é que non foi posible. 5 puntos Jugla, eu tiña pensado iso tamén. Jugla e punto pelota.
Bueno, pues yo a Yukla evidentemente le iba a dar 5 puntos, pero estaba pensando en alguno más para poder Es difícil, darle Fer, es 3. difícil. Es muy Sí, difícil. 3 o 1. sí, sí. Fagüiño Voy a darle 3 a Carreira. 3 a Carreira. Mm. Algún puntiño final ou non? A Hugo, por favor. Hugo Álvarez, sí. Hugo De hecho, Álvarez. Hugo Álvarez y Carreira los tendría ahí igualaditos, pero bueno, como aún hay que darle 3 a otro uno. Pois todos estamos de acordo en Jugla e Fer engade tamén a Carreira e a Sí. Hugo Álvarez. O de Carreira sí que é verdade que saiu un pouco para controlar o que estaba pasando, ¿no? por ese lado. E sí que en certa medida sí que o conseguiu, pero bueno, é verdade que foi esa sensación de decir, bueno, pues nada máis. Eu firmo, falando de abril, eu firmo gañar 2 partidos e pasar de ronda na Europa League. Bueno, claro. Que gañar, no, en xeral, de todos os partidos. Gañar un Friburgo e outro en Liga e os demais que lle den. Empatar despois a volta e pasar, ¿no? Sí. Pero bueno, é un mes que... Eso estaría ben. A min gustaríame pasar, evidentemente, de ronda, ¿no? Foxe como sexa. Realmente penso que por lo que fixemos sí que merecíamos de novo que este equipo pues acade nunha semifinal como acadou o de Berizzo no seu día, ¿no? Penso que sería o máis xusto para o que se ten feito bueno, penso que estaría ben, ¿no? Pero eu tamén penso que os 2 partidos de Liga non é que teñamos a obriga porque dependamos deles, pero é que para seguir plantando batalla e seguir opositando, ¿no? a esas plazas de Europa para o ano que ven, son 2 partidos que precisaríamos, se non ter os 6 puntos, por lo menos 4. Tamén é verdade que, a ver, o Valencia tamén está necesitado e está pois remontando, ¿no? E xa non está tan mal como está o Sevilla ou como están pois outros por aí abaixo, pero é verdade que tamén ven unha dinámica de gañar, creo que os últimos 3 partidos dos últimos 4 ou 5, unha cousa así. Entón, bueno, parece que está topando o seu sitio, pero eu penso que deses 6 puntos, polo menos 4 teríamos que sacar, ¿no? E o pase, sí, eu o do pase o firmo. O Celta é capaz de empatar en casa contra o Oviedo e ganar o Barça fora. Sí. Que o mellor tamén o Friburgo debe estar a pensar, claro, contra que Celta vou xogar? O Celta da primeira parte, claro. Celta que competiu en Lyon, o Celta da segunda parte do outro día, entón, claro. Bueno, supoño que será un contexto totalmente diferente, non? Despois dun parón, partido de Liga fronte ao Valencia e despois a viaxe a Friburgo. Eu penso que é moi importante nesa eliminatoria o feito de que o partido de volta é na casa, non? A eso sí que é algo que hai que aproveitar, porque eu teño claro que o Friburgo non vai ser un rival nada sinxelo, porque quedan só 8 equipos na Europa League, todos son complicados. No. Evidentemente, sobre o papel, o Lyon era máis difícil, pero agora estamos xa nun contexto diferente, que é o de chegar a semifinales, o de chegar a final. Entón, claro, vai ser moi difícil sacar adiante esa eliminatoria, pero evidentemente é algo factible. E o Celta, pois, eu teño moitas esperanzas, non? Evidentemente, o 3-4 foi un pau moi duro, sobre todo porque daba a sensación de que o Celta era quinto, o descanso prácticamente, e despois, pois, as cousas cambiaron. Agardo que isto sirva para pois, ter máis coidado, aprender deses erros e de cara ao ano vindeiro a que se fiche máis, porque evidentemente semella que Radu, por exemplo, non ten unha lesión tan grave como semellaba que tiña. De feito, viaxa con Romania, din que pode mesmo xogar un deses partidos, agardo que non. Pero dende logo sí que saltaron as alarmas e iso quere dicir que hai, eu penso, lugares onde o plantel pode mellorarse dun xeito importante. E non estou de acordo, quero dicilo para ir rematando, con eses ataques despiadados en
en redes sociais a tal local xogador ou a un porteiro como Iván Villar que aínda non xogou partidos. É dicir, hai que ter un respecto non polas persoas, polos xogadores que non son máquinas, que son seres humanos e que un pode dicir que non lle gusta un xogador ou que xogou mal, pero esas faltas de respecto a mí pareceme que están totalmente fora de lugar, especialmente contra xogadores que aínda non xogaron os partidos. Jugó en la Copa e non creo que haya jugado mal. Eu non digo que sexa un bo porteiro, a mí non me gusta pero o respecto ten que estar por diante. Ten razón. Eu, por exemplo, todos podemos criticar a actuación que tivo naquela tanda de penaltis, ¿no? que realmente foi bastante regulera, pero tanto pola súa banda como porteiro, como os xogadores que tampouco atinaron nada, non? Entón, eso, está ben criticar momentos puntuais de xogo, ¿no? Pero isto de que xa se poña a calentar, xa este a xente nerviosa, o mellor, pois claro, se non tes outro porteiro para o que queda, se hai algunha pois eso, lesión de gravidade, non te queda outra, tes que intentar, pois bueno, criticar e comentar con respecto cando sexa así, non? É unha posición complicada, porque é complicada, realmente isto que falamos sempre de ter un bo segundo porteiro. E que complexo. Como encontras un bo segundo portero cando os bos todos queren ser primeiro portero, ¿no? Creo que lle está a pasar a Mamardashvili, por exemplo, ¿no? Que xa está pensando en teño que marchar. Pois cedido, Mamardashvili cedido por Celta. Claro, é que é un gran segundo porteiro e cando Alisson tivo un problema, pois Mamardashvili cumpre a perfección, porque é un gran porteiro. Pero claro, os grandes porteiros non queren ser segundos porteiros. Entón, por eso decía eu outro día, ¿no? A norma esta de poder ter cambios na portería para ter 2, 3 porteros enchufados nun equipo, non? Pero claro, cando non é así, pois é moi difícil. É moi difícil. Tens que sempre tirar de xente que sexa pois moi veterana, que xa estea nun momento das súas carreiras, que non sexa o momento, digamos, top, ¿no? Por así decir, pero que aínda conserven calidade abonda como para ser un porteiro efectivo de segundo. E non hai moito porteiro que estea nesas características, non nesas condicións. Pois a túa idea de norma, Jorge, a min gustame moito máis que, por exemplo, fora de xogo de Arsène Wenger ou cousas así que ás veces se implementan, non? Penso que é complicado, pero tamén penso que o Celta precisa pois replantexar algunhas cousas para o ano próximo. A mí o que me molesta é a falta de respeto, simplemente. Fora do que un poida pensar dun xogador ou doutro, penso que non ten moito sentido ir así. A min non me gustou como xogou Carlos Domínguez, pero de aí a dicir que é malísimo, que é un paquete ou cousas así, cuidado, porque cando un xogador chega a primeira división, un paquete non é. Hai outros mellores, probablemente outros peores, pero un paquete, dende logo, non é. Pero podemos non querer que certos xogadores estean no equipo porque non aportan o que teñen que aportar. O mellor alguén dirá, ese o mesmo xeito, é un xeito diferente de dicir o mesmo. Sí, pero penso que bueno, sobre todo cando entras en faltas de respeto máis persoais. Sí, claro. Que para min, decir que é malísimo e tal, tampouco me parece. O tema é cando insultas, cando chamas, catalogas, bueno, xa sabemos as cousas que se din en redes sociales, no campo, ás veces. Iso está fora de lugar. Pero bueno. Pero digo eso, Joaquín, porque eu penso que en termos absolutos se un xogador chega a primeira división, realmente malo non é. Non pode ser por casualidade, porque moitísimos milleiros non chegan. Entón, pois... Aquí estamos, nós. Bueno, eu xa digo intento. Todos, a ver, que máis que menos aquí, eu intentei. Non me deu. E bueno, pois... É complexo, porque eso que falábamos, eu estive a pensar se habería o mellor no mercado ou incluso, bueno, cando chego verán, un portero que teña esas características das que falábamos, e realmente non se me ocorre non é fácil, non? Ter así ese nome de xente experimentada que o mellor xa non estea no seu momento, da boa da súa trayectoria, pero non hai moita xente que puidamos, non? E como ese aspecto xusto tamén raro, non? Pero é dos poucos dos que nunca conseguimos sacar, non? É unha posición que da nosa canteira históricamente pois non teñen saído demasiados, pois é complexo.
Sí, ese é outro problema, que semella que da canteira do Celta saen bons xogadores, pero na portería, pois bueno, non semella ser tan doado. Dinky que o problema de Carlos é máis mental que non de nivel futbolístico, porque con confianza e continuidade é bo central, pero neste Celta non a vai ter. Eu estou bastante de acordo con isto e por iso penso que ás veces unha cesión non é unha mala idea para certos xogadores da canteira que poden ir bregarse en outros lugares e se cadra voltar despois ou non, dependendo de como vaya o futuro. Bueno, pois chegamos ao remate da hora. Fernando non o cree, pero o Bar Celeste é express, vai durar simplemente unha hora porque teño que marchar. Sempre un placer ter a oportunidade de falar con vosco, tanto que sexan 2 horas ou hora e media ou simplemente 60 e poucos minutos como nesta ocasión. Joaquín, grazas por estar aí. E nada, a descansar de fútbol celeste unha semana, que a mí non me gustan nada eses fins de semana, e despois voltamos dentro de 2 martes. Comentei a ti por o chat en privado, pero comecei eu a miña liga de fútbol. Sí. Vou estar entretido eu xogando a fútbol 7 aquí cos suecos, que se dá para outro Bar Celeste. A diferencia de como nos ensinan a xogar como me ensinaba a xogar a min e como xogan os suecos aquí, que tiran uns ladrillos. Impresionante. Corren moito, pero que co balón nos pés, que mal. Pero sí que hai tendes agora, ¿no? Dous partidos importantes, ¿no? En Suecia, ¿no? Sí. A selección sueca, sí. Esos 4 postos que quedan para o Mundial da parte contra Ucraina. Contra Ucrania, e logo se pasades esa, hai outro partido despois contra o que gañe. Con Billiot e Starfelt. Sí. Con Billiot e Starfelt ali. Eu creo que se non lembro mal, ten que estar Suecia. Non lembro mal, logo xogades contra o que gañe o Polonia-Albania, non? Entón, bueno, aí tamén pode ser un partido interesante Suecia-Polonia. ¿Y en qué posición juegas, Joaquín? Pois eu, cando xogaba en Vigo, xogaba cando era adolescente xogaba de defensa, logo xoguei o fútbol 7 en Vigo, xogaba de dianteiro, pero aquí teño que xogar de medio campo. É que non hai ninguén que de pases. Non hai ninguén que de pases. No, literalmente non. Outro día xogamos o primeiro partido, así de, pero é amistoso. A liga empeza, creo que o 10 de abril. Como se chama o equipo, por certo? Dinans FC. Dinans. Non teño ni idea de por qué, pero uns rapaces suecos tal, e apunteime con eles. O pouco sueco que sei, esa palabra non está no meu vocabulario. Tampouco non é. Pero bueno, hasta que, vou estar entretido, a pesar de que moita sorte para esa liga, Joaquín, marca a diferenza. Jorge, tamén moitas grazas por estar aí. Ben pronto voltaremos a falar do Celta e de cousas relacionadas. Pois sí, un placer como sempre. Sí, despois deste parón tamén que imos ter nós unha semaniña de descanso, pois voltamos a competición en breve. E a descansar tamén das clases, porque estás en descanso. Eu tamén aquí co Spring Break. Sí, comezamos o Venres. O Venres empeza e estamos ata o luns 6. Pois desfruta dos días libres e Fernando, pois moitas grazas tamén por estar aí e vémonos ben pronto. Sí, en un par de semanitas seguimos analizando el Celta y que bueno, esto ha sido un resbalón, pero bueno, vamos a esperar que no vaya más la cosa. Non estou ni para xogar en Luxemburgo, Jaime. Das Illas Feroe, non? Tamén. Un pouco máis escandinavas. Bueno, pois nada, aunque non hai partido esta fin de semana, pois a dar ese berro celeste para rematar o programa. Grazas a todos e a todas por estar aí ao outro lado. Deixade comentarios pola parte de abaixo do vídeo e, por suposto, como estou de vacacións ata o luns vindeiro por este Spring Break, esta semana vou actualizar, sen dúbida, todas as clasificacións. O vindeiro programa saberemos quen está en primeira posición da porra. Unha aperta a todos e a todas e agora imos berrar con esta camiseta que non é oficial, como podedes ver, do Celta. É oficiosa, non? É oficiosísima. Como sempre, o de sempre. ¡Ala! ¡Celta! ¡Celta! Celta.